Cando unha persoa te evita e ti aceptas iso, eu digo, e para min é unha cuestión, a miña ética relacional é collo a distancia que ti me marcas. Mais despois digo, é esta, quedo sempre o máis lonxe que me puxeches unha vez. Entendo que se deixar ir e vir a min non me fai ben. Cando falo de priorizarme, cando di protéxete, para min isto é protexerme. O máis lonxe que me colocaches unha vez é onde vou quedar. Porque o máis lonxe que ti me colocas cando te vades de min, ou cando me rexeitas, eso que digo eu, non? Ese rexeitamento parcial, que é correctivo, que é como, es moi guai e tal, e todo isto, pero aquí mando eu, teño o control, como a min isto magoame, é un rexeitamento, emocionalmente magoame. Se cho deixo a cortar, estouche dando o pé a que me volvas magoar. Iso é un vínculo traumático de baixo impacto na sociedade líquida. Daquela eu collo isto. E aquí xa está. É todo lonxe que me colocaches e aquí me quedo. Daquela, aí velo claro, a persoa dependía de ti para xogar a equidistancia.